Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos e amigas, estamos na Radio Galega, son as 12:04 da noite, xa un pouco pasadas, e mira ti como chegamos ao mes de abril, era maio, era por maio, non, ainda non chegamos. Bueno, cando cheguemos, lembrádeme, xa o fixen en marzo, lembrádeme que diga estes versos do gran... estes versos. Pero podemos decir quién me ha robado el mes de abril, por ejemplo, de Sabina. O 12 de abril del 90. Que no, eso era 20 de abril del 90. O abril, bueno, abril Cerral. Abril Cerral. Sí, bueno, perdoade a Fran que vengo hoxe un pouco... Perdón, sí, hai que antes de que comecemos o programa hai que facer unha fe de ratas do que poida pasar nos vindeiros minutos. Federatas. Porque Fran Rodríguez ven do dentista de Garda, obviamente, hoxe xa luns, pero bueno, el é un home que vai a dentistas de urgencias. Sí, bueno, ten unha querencia por ir a dentistas a estas horas da noite. Me llamo John Berry. Bueno, vai facer o programa como a min o último online, como con un pouco de retardo aí un mes. Sí. Non, digo que hai que puntualizar isto porque eu creo que a nosa audiencia debe saber unha característica de Fran Rodríguez, que os que sigades a Fran en redes sabedes que, por exemplo, en Twitter @mutante1975, no Instagram é @rodríguez.mutante, pero a xente dirá, mutante será por tonterías. Non, ten unha base científica. Si teño unha mutación, son supranumerario, habitualmente podes ter un dente de máis, pero eu teño varios, entón quitamos e saeme outro. Es como eso lo ves novos dentes, por dicir máis ou menos, sí, máis ou menos. É unha característica así que teño que, bueno, pois a forras, porque os implantes estudaches na Escola de Talentos de Charles Xavier, ¿no? Efectivamente. Bueno, o meu poder é botar os dentes. Pasa que en vez de facer a carreira el fixo un FP, nada máis. Ciclo medio. Todo o mundo ten unha némese e a túa é o Rato Pérez. Claro que o teu supervilán. Ou o Risitas, que non tiña dentes ningún. O malogrado cuñao. Claro, que non tiña dentes. Tiña un aquí, outro aquí, ¿no? Era evidente. Evidente. Non, evidente era, por exemplo, a Bruja Lola. Era ou non. Bueno, estabas falando de outra cousa mellor. Imos centrarnos un poquinho porque hoxe xa é 12 de abril. Estamos no programa número 31 da tempada número 4. T4, que xa está chegando ao seu fin, xa estamos máis preto da fin de tempada que do comezo, vale? Por se alguén era de letras e non fixera os números. Estamos no programa 155, que é un programa que é moi útil, por exemplo, cando hai eleccións que non corresponden, pois este é o programa para... Hoxe, por exemplo, non cadrou iso. Bueno, o mellor sí, non sei. Seguramente hoxe en Cataluña non gustará moito. No, bueno, depende. 155. Tampouco vou dicir moito, porque últimamente como o calendario electoral está moi revirado, o mellor... Houve eleccións hai 3 minutos e non o sei, quen sabe. Bueno, imos centrarnos porque hoxe é 12 de abril, tal día del como 90. No, bueno, aparte de que Fran ten efectivamente ese retardo do que falaba Fernando Requerre, que non Veño con anestesia, Carlos, perdón. Nada, non te preocupes. Fran Rodríguez, que dentro de un par de semanas ten algo moi importante que contarnos, pero que xa adiantaremos no seu momento. Digo que é 12 de abril, pero un 12 de abril de 1557 en Ecuador fúndase a aldea de Cuenca. Esta efeméride de hoxe, moitas grazas a todos por estar aí. É un dato que damos que non queda aí, porque sempre analiza Alejandro Martínez Pini. Que tal estás, Pini? No, moi ben. Carlos? Moi ben. Así está moi ben, así está moi sintonía, escoítase por debaixo, moi bonita todo. Que moi radiofónico quedou esta sintonía por baixo, moi ben, moi ben. Como estás, Pini? Se trata, ben, estamos ben. Algo que engadir a sí, a partir dese día quedou un estado de felicidade en todo Ecuador porque xa empezaron a mirar a Cuenca todos. A sección de Pini. Unha sección clásica, canónica. O toque picantón, a sonrisilla, está ben. Bueno, a clásica. A estas horas. En fin, bueno, podía ser mellor, pero é o que temos. Non pasa nada, é así. Hai que sentar as bases do programa ao principio para que a xente non se leve a engano. E iso que hoxe vai subir o nivel.
vai subir moito o nivel porque temos unhas convidadas espectaculares que ademais son das miñas favoritas. Quer dizer, teño moita xente que me gusta moito que veña, pero especialmente estas convidadas non pasa nada porque diga que son das miñas favoritas. No, de feito, manifestáchelo en varias ocasiones. Bueno, pois non pasa nada. En público e en privado. Pues vale, pois entón... Si é así, pois hai que decirlo, dice. Non pasa nada, quero decir que eu quero todos os convidados, pero a estas concretamente, pois quero especialmente, un xeito especial. Que pasa? Non te cortes, di que son das túas preferidas. Pois Digo porque que non sei se quedou claro. Son das miñas preferidas, pero como a xente dirá, e quen serán estas convidadas? Bueno, pois iso vou dicilo, pero cando escoitemos a sintonía, cando pasan xa tan só 9 minutos das 12 da noite do ¿Cómo que non? Aí está, se cae todo. Estamos na Radio Galega, son estes intres, pois iso xa as 12:10 da noite e temos connosco a unha parella que é para min a mellor parella de impro que eu tiven a sorte de disfrutar en directo. Perdón. Que pasou? Son das túas favoritas? A ver, é que non me gusta dicilo. Vale. Eu non son de dicir, por exemplo, en público, se veñen unhas convidadas que son as miñas favoritas. Vale. Non me obliguedes a dicilo, porque non son así. Podería interpretarse que son das miñas favoritas, pero non o vou dicir. Non son de xente que di, non son o tipo de xente que di isto así a micro aberto. O que sí son unhas fenómenas e un pouco favoritas tamén. Un forte aplauso para Lucía Veiga, Marita Martínez, as Izquierdo Sisters. ¡Bravo! As Izquierdo Sisters, amigos. É das miñas favoritas. Que tal, Lucía Veiga? Bueno, Marita Martínez estivo connosco online hai moi pouco tempo, pero hoxe está aquí en carne e oso. Benvida, Marita, pero permíteme vais que nada, porque como contigo falamos hai moi pouco, déixame saudar primeiro a outra das nosas musas deste Como que non. As Izquierdo Sisters son guía deste programa, o que hai que seguir, é o noso faro, e unha delas é Lucía Veiga, que está connosco. ¿Cómo estás, Lucía Veiga? Gracias. Guapa. Gracias. Estoy contentísima de volver a Como que non. Oye, ven amigo, pois senón non te escoitamos ben. Faite, si ponte cómoda, chégate. Porque aparte estou agotada da gala dos mestre como bueno, gustouvos? Sí, moi ben. Como non vai gustar? Que ben o fixeches. Pedindo feedback de todo. É que non puidemos convidarte antes porque como estabas moi aleada, é que non paras, Lucía Veiga, sabes? Xa está ben, deixa traballar un pouco. Estamos na tele. Non me vedes nun ano. Bueno, estamos moi contentos todo o equipo do Como que non de que xente como Lucía Veiga teña tanto curro. Porque xa o dixen aquí sen que ti estiveses diante, digo outra vez, mola moito que a boa xente teña moito chollo, porque ás veces non pasa. E isto é unha persoa que o merece, tamén o merece Marita, pero ten menos chollo, pero pásanos a moitos. Non pasa nada. A ver, somos irmás, con que unha traballe nos vamos turnando. Está a punto de coller o relevo e va a hacer pium. E a ver cando cadra, que estamos as dúas, que tamén molaría, pero sí. Bueno, iso sí, a ver, claro, con estes tempos que correron, os bolos habituais pois foron moitísimo menos. Claro, ou ningún. Menos ou ningún. Aparte, en Coruña sí que bueno, sabe a xente que sobre todo só desde Coruña e sobre todo pois tedes ali moitísima base de participación en locais e tal, pero sufriu, bueno, como todas as cidades, non? Pero locais que históricamente dedicábanse a programar, programación cultural, ao directo. Houve varios que pecharon, non? Sí. E de feito, pois asociáronse salas de música, salas de ao final de teatro en directo, cafés teatro e todo eso, e aí están intentando remar contra a corrente. Bueno, a ver se todo vai... Bueno, agora esperamos que todo vaya saindo mellor e que xa, a ver, de cara a vindeira temporada
as cousas estean máis normalizadas, os que teñan aguantado, porque claro, foi un golpe moi duro moitos meses. E claro, eu tamén pois quería saber un pouco a vosa vivencia deste ano e medio tan raro, bueno, un ano e un mes, non, realmente, que levamos vivindo, que non sei como vos cadrou a vos todo isto, porque creo que non falamos... Eu, sí, bueno, con todo serio que é o problema, pero sí que analizaría unha cousa e é que a facer impro prepárate para moitas cousas nesta vida. Totalmente. Entre elas, unha pandemia que non contabas con ela. Entón, estar atento e ter a cintura para driblar, pois sí que axuda. Por certo, aproveitamos para anunciar as nosas clases de impro para todo aquel que queira afrontar pandemias con... E o que se tercie, o que se tercie. Por favor. E no, un ano propicio, si eres capaz de ter a cabeza fría para preparar, sacar ideas novas, que basicamente aquí a cabeza pensante que é a miña irmá. É a parte que me queda que podo utilizar. Estou na casa, fago circuitos, que vivo nun piso, teño un balcón, saco os pés, as miñas fotos da pandemia son os meus peiños no balcón, que o balcón non ten salida, sabes? Teño medio para non tirarme, teño unha barandilla e poño os peiños ali ao sol, puxenos en abril. E pasou felicitarme o cumpleanos como Romeo, gritoume Mari! Salín polo balcón, Lucía. E estou ali, fajo largos pola casa e digo, vou mirar formatos de impro. E escribe, e saca ler. Está metida... Descarto, volvo, todo así. Así que a volta será triunfal. Que guai. O sea que hai cousas en preparación como Izquierdo Sisters, que guai, iso é fenomenal. Teme moita fe, chojo de todas as semanas, Lucía, tú tranquila. Eu daqui he de sacar, jobo, si muller si ti dalle. Bueno, ahora tengo outra idea, vou apuntando. Que guai. Ela teme fe, como la Virgen de Lourdes. Home, como non te vai ter fe? Cantos anos leva facendo impro? Moitísimos. 11. Buah, que son moitos, sí, 11 ou 10 anos facendo impro e ademais xa feitas a calquera tipo de público, porque pasastes dende as salas máis pequenas, pero tamén te xa actuado algunha vez en teatros. Sí, de feito, o último bolo que tuvemos en xaneiro deste ano foi en teatro, que pasamos super ben, que tes o rollo este de pasar de formato 2 metros cuadrados de escenario, de repente ter un escenario inteiro, foi unha cousa como, yes, ábreme el marco de luces, que non dou, e podo virar, e dou voltas. De repente vi hasta ali como mogollón de espacio, pasamos moi ben. Pero bueno, sí temos traballado todos os formatos, o sea, tanto para todos los públicos, adultos. Infantil, adulto, personalizado de empresa, corporativo, para ópticas, para publicitario, publicitarias, para todo. Que aparte é o que mola da impro, que sei que, bueno, eu creo que case todos os xéneros son adaptables. Bueno, home, un texto de Shakespeare, pues para empresa mellor é o que hai. Bueno, pero non nos biches facer impro en estilo shakespeariano, que lo flipas. Bueno, isto quédame. Pero bueno, xa teño algo que facer cando volvades os escenarios. É unha das moitas cousas que me queda por ver. Sí. Pero quero dicir que a impro sí que é un xénero que se dá moi ben para o que dicía Lucía ao principio, para a adaptación. Quero dicir, isto que precisas, non? Correcto. Un pouco. Que precisas, que malo será que non lle demos unha voltiña e non sala algo. Jova, pero ademais a ti colleute traballando fuches das poucas que, como Pepe aquí, que estivo traballando e saindo á rúa habitualmente nos momentos nos que a meirande parte da poboación estábamos pechados na casa. Quen contaba que os pachachos eran esenciais, Quen contaba? Como foi esa experiencia? Sobre todo vos que facedes traballo na rúa e que repos na rúa. Ciencia ficción. Para min era ciencia ficción. E eso que naquel momento eu todavía non salía á rúa e o vía todavía pechada nunha redacción e nun plató, pero era ciencia ficción, coller o coche, ir pola carretera a traballar, era unha ciencia ficción, ver as noticias, que había que facer humor, era ciencia ficción, todo. Bueno, saíchedes ben parados. Quero dicir, veterinarios mediante saíchedes ben parados. Quitado eso ou algún taller mecánico. Bueno, foi un momentazo. Pero disminudencias. Bueno, a ver si o de Alejandro Sanz non foi dai, pero cuidado. Quitaches estaba eu pensando, Eu mantendo que Alejandro Sanz ten que ter algunha prima por aí ou tal veterinaria, non sei. Pode ser. Bueno, de Alejandro Sanz ainda non o arranxamos, pero tentaremos arranxalo. Está
Estamos en eso. Polo menos no último programa da tempada que xa Sí, home, a ver sabemos... si ven el de invitado ou algo, non sei. A ver, bueno, eu por tentalo que non sexa, pero sigo chamando a Universal e pásame como hai un mes e medio. Sáeme unha señorita dicindo que por cuestións de COVID no teletraballan. Entón, pois non atende ninguén. Dis que xa colleu percorrido internacional a polémica, eh? Sí, non? Sí. Non sei exactamente por qué, pero... Xa cho contarei. Ah, sí, bueno, non sei por que escoito a Fran solamente por un, pero bueno, agora arranxaremos. Escoito a Fran en mono, pero porque pode ser un pouco primate. A ver, Pode Ou ser a idade, anestesia. Carlos. Agora sí. Pode Sí. ser a idade que xa estás teniente. Non, estou un pouco... Pode ser tamén, como vendo dentista con media cara dormida, que só fala por un lado da Efectivamente. Claro, pois efectivamente. agora xa te escoito polos dous Por certo, isto altavoces. de poñerme como munchis vampiros ten algo que ver coa miña visita ao dentista? Sí, a ver, queríamos poñerte pandilla chetos por aquelo de que acababan de quitarte unha moa. Entón, Como é todo aquí. era Siempre por buenísimo. fiar todo, sabes? De feito, se a xente escoitaba na radio era Ou É podo que ser eu fastigando. tamén, É que sabes que cando baixa a anestesia sube a fame. Claro, bueno, pues nada, alegrámonos moito que te vaya baixando anestesia pouco a pouco. Sí. E falando con Fran Rodríguez, agora seguimos falando coas izquierdosistas que temos moito programa por diante, pero hoxe Sí. temos que descubrir por fin quen é o gañador do One Hit Monster, cal é a canción gañadora desa gran final que puxemos en marcha hai xa 2 semanas, que remataba as votacións cando rematamos o programa da pasada semana, e hoxe temos xa gañadora, neste caso, porque é unha Non canción. adiantes nada. Estaba claro, tamén quen iba a gañar. Imos escoitala e despois pois xa facemos un Veña, comentario como Balvin en La Imos, Clave. imos. Dalle. Y es que soñaba que vendía mi alma al diablo. Y es que soñaba que no era dueño de mi vida, que tan solo era un conquistador de almas pervertidas, de mentes pervertidas. Normal. De que estamos falando por riba porque non podemos calarnos ante este. Bueno, eu creo que É que notas, estaba que- cantado. Baixa Pini xa. Bueno, deixo un pouco, sí, deixo de fondo. É que tamén, a ver, O non mellor é o anuncio de gañador máis anticlimático da historia, posiblemente, pero bueno. Pero Carlos, que Pero sabes por A qué? ver, era One Hit Monster comentar, é que tampouco. imos comentar. Calquera das 4 finalistas podría ser digna gañadora. Home, claro, Eu todas penso que é injusto mencionar só a unha, pues, gañou porque quiso o público, vale, pareceme ben. E creo que aquí estamos todos de acordo en que podía gañar calquera, pero sí. ningunha das outras que quedou fora se merecía non gañar. Efectivamente. Pero eu quero dicir desta canción en concreto que marcou unha época que o seu autor o día que a compuxo e a interpretou estivo en estado de flow. Que ás veces non ten que coincidir, É dicir, pode ser No, os dous, claro, os dous. Vale, sí, Pero claro. en concreto esta con Que diferencia non ao resto. falo desta concreta, que pode ser que sí, pero que ás veces Claro. pasan outras cousas que Como que nos gusta- era gañadora. Como nos gusta o funambulismo, Sí. Bueno, Moi ben. One Hit Monster, moitísimas grazas a todos os que participastes para escoller isto, que non tiña maior interese tampouco, pero a nos fíxenos moitísima gracia E ilusión. Moita ilusión por la participación da xente Da cidadanía. e do público que escoita o Somos Quen non, o Somos Quen non, como que non Flashbacks. Madriña, pues, Aí están os flashbacks. Que bravo. No, é un aplauso para ti, Carlos, un aplauso para Carlos. mira, levo 4 anos traballando, por exemplo, cando facíamos en Laguleto o programa, sen dicir de City, vale? Que era moi complicado, e agora, despois de Nin é porque 4 non, anos, nin é porque non nin é porque tampouco. non, que Pero a ver, cambiamos o nome do programa, e agora digo Somos Quen. Pero é normal, Carlos, porque estamos esta invocando música a evócame, Tamara, claro, evócame Pancho, Andrés Pajares, todo isto lévame ao Somos Quen. Non sei como, Andrés Pajares. en fin, Bueno. bueno. Vivo en un hotel. Tú ves aí. En fin, bueno, pois grazas a todos por votar, grazas por participar desta votación e deste
xogo. A semana que ven, temos pregunta para a semana que ven? Tes algo preparado? Non teño nada. Non tes nada. Bueno, non te teño preocupes. nada porque estou preparado. A ver, Carlos, É que tes algo... vale, estás en preparación de algo para dentro claro, de... Vale, estou preparando un montón de cousas e aparte de ir ao dentista, o dentista non vou por gusto. Tamén estou vacinándome, hai un montón de ¿Cómo? cousas que estou facendo. Sí. Pero... Porque sí, porque Bueno. xa o contarei, vale, a semana que ven... Que misterioso, non? Como lle gusta? Pero non ten que ver coa vacina COVID, non. É outras Non. Ten Ah. que ver coas vacinas de, bueno, pues as vacinas de cando un vai por aí. Vale, A lugares perigosos. A vacina do tuétanos, a vacina do... Sí, vale. Hola, Ou pero- seja, que hai algo, vale. Bueno, pois xa contarás. Pero Claro. a semana que ven contarás algo máis, Pero non? a ver, contarei e faremos algunha cousa. Bueno, xa. o mago do suspense, No, como no, nos Sí, deixa... como vai, Como nos deixa A ver. agora o GT apretado aí pensando que vai a facer Fran Rodríguez? Non, digo que imos que o mellor pois internacionalizamos un pouco o programa. Pero Bueno, ¿cómo? bueno. No. O sea, hasta aquí podo ler. Bueno, pois ata aquí leemos, haberá máis novas nas vindeiras semanas, saberemos máis do que está a tramar Fran Rodríguez. Estamos coas Izquierdo Sisters, que é un luxazo telas aquí. A última vez que estivemos con elas en directo foi no especial de fin de ano do 2019. Comezaba 2020, quen contaba con ese ano? Viñera Gloria Serra, David Amor de sorpresa, tal, e mira ti. Fran Cañota... Claro, impresionante. E resulta, pobre Ángela Triana ali falando, interrompendo yo o monólogo porque Quen non chegaba viñeu, Gloria que Serra. non veu ao final foi Alex Fidalgo. A Desfidalgo non puido vir, Ese non, día non- temos pendente que volva. Sí, Temos ese día non pendente que puido vir. veña. A ver, vir veu, pero No, non estuvo presente. Non veu. No, Non veu. Estabas ti un pouquiño piripi, Marita. Non estaba eu só a piripi, pero sí. Non Pero veu. non puido vir, el ao final non puido vir. Estaba de corazón. Non chegou Había vir. un tío cuspidiño, Navarro. Sí, bueno, pero porque era Nicolas Cage, que sí que estaba no público. Pero non. Eu que sí que aproveito a ocasión, xa que a mencionas a min, soupome fatal ter que interromper o monólogo da pobre Ángela Triana que estaba ali en loor de multitud para recibir a Gloria Serra. Espero, dende aquí pidolle públicamente perdón, porque o dixen no momento e volvín a rememorar ese intre e deume moitísima pena, pero claro, era Lembrámoslo en redes hai nada aí unhas semanas. cousas do directo. Cando fixemos estivemos colgando algúns dos momentos máis graciosos dos 150 programas e lembrámoslo hai pouco. Está moi guai porque ademais nese intre Ángela di: pero ostras, que viña Gloria Serra. E de súpeto mira para lontananza e aparece Gloria Serra e flipa despois de que Pepe collera o micro e dixera: "No, sí que está aquí Gloria Serra". Bueno, aquel foi un momentazo. Nunca comentamos iso con xente que estaba ali, porque seguro que moita parte da audiencia pensa que todo estaba preparado. Que Pepe, En absoluto. Nos sempre dicimos que non, que tiñamos unha opción de que aparecese, pero que non estaba asegurado baixo ningún concepto. E mira, Carlos, que ti normalmente vas por escaleta, ese Sí, día sí, cambiaron xa aí un par de eu cousas e ti estaba xa, claro. De feito, dixeralle a Pepe, como non sabíamos se viña ou non, elas eran testemunhas, eu dixenlle a Pepe, como sempre, bueno, ti fai que estás aí e durante o programa vou preguntándote se ven alguén ou non. Claro. Claro, Bueno, por ter unha xustificación de guión, ¿no? Claro, De se ven ou non. apareceu David Amor tamén sin que contaras con él. Sí, bueno, iso porque sodes un pouco cabróns, estabades aí facendo cousas pero bueno, foi unha sorpresa que foi moi grata, estivo moi guai. De súpeto aparece Gloria Serra, que hai unha foto que sempre lembrarei dese fin de ano, que son as Izquierdo, Ángela e Gloria Serra, que eu creo que vos la mandei no seu momento, ¿no? Sí. Que lembrades daquel día da aparición de Gloria Serra? Eu non contaba, eu pensaba que nos estaba desvacilando de existe esta remota posibilidade, pero bueno, é casi imposible que e eu pa dentro pensaba ser, que cachondo Tresandía. E cando apareceu Pepe con todo aquel revuelo e entrou Gloria Serra, a mí non daba crédito. E Ángela, somos testigos e somos plenamente conscientes de que é imposible que lle pareza mal porque é unha fan Superfan. número 1 Superfan de de Gloria Serra, gran imitadora de Gloria Buah, Serra. que pena. Sí. Bueno, eu sí que prometo que se seguimos aquí
para o vindeiro ano vou falar con Gloria para xa tela nese especial de fin de unha ano. sección xa. Bueno, no, polo menos ese día tela un pouco máis de tempo con algo xa máis estructurado. Convidamos a Ángela, pero ten que facerlle a imitación que bueno, xa lla fixo Pepe non lle pareceu mal, No, para nada, ao a verdade é contrario. que foi maravilloso. Sí. Para min foi un dos momentos, eu creo que máis espectaculares que vivín na miña carreira, o sea, porque eu tampouco sabía se iba a vir ou non. E de repente, cando a vexo baixar as escaleiras de la Gulet, eu non pode ser. É que aparte o hype fora tremendo. Estivemos 2 meses ou así, Gloria Serra, e ao final, o sea, Eu debe de conta do irresponsable que son como director dun programa, porque, sí, de verdade, porque a mí se estaba moi tranquilo dicindo, bueno, se ven, que veña, que xa lle facemos oco. E se non ven, pois, bueno, pues non pasa nada. Como en calquera festa de fin de ano dunha familia de Claro. Se che dá tempo despois das uvas, pois pasa, non vale. A mellor paso, a mellor non. Estaba afrontando aquilo coa maior das tranquilidades, porque ademais, despois de tantos anos facendo fins de ano, sabía que contido tiñamos as ganas. Bueno, anduvemos escasiños, Sí, xa. Casi non chegamos, aí houve un momento que houve que morcillear un pouco, Sí, bueno. quedábamos cortos. Como blancos, pero, bueno, Pero- se ven, tampouco Pero pasa eu lembro nada. que estaba ali esperando dicindo, bueno, eu tiña a impresión de que podía vir porque mandárame, porque eu non falei con ela por teléfono, xa o contei varias veces, eu estaba comunicándome con ela por Twitter. E foi ela que deu o primeiro paso, por iso tiña a esperanza de que se podía ia pasar por ali, aínda que fosen 10 minutos, a mí xa me valía. Pero cando me mandou un tuit esa mesma mañá do fin de ano, e dixome, ao final non vou a non sei onde, porque ia ir a unha vila pretiña de aquí, onde tiña familia, e dixo, non, ao final quedo en Vigo. É moi probable que pase. ollo. Aí. Ollo aí. E dixen, bueno, pois o Ollo mellor que ven, pasa, ollo o mellor que ven. pasa, pero entón tiñamos todo, tampouco era, é moi probable que pase, tampouco era nada seguro, entón dixen, bueno, pois deixamos a porta aberta por se acaso pasa, pero eu sinto moito por Ángela, pero tamén me fixo moita graza velo despois de dicir, ostras, mira como se puxeron os ollos como pratos. Ángela Triana, por certo, que é unha das protagonistas, polo que nos dicía Marita, un pouco alma mater dese podcast no que segue a traballar todas as semanas Marita Martínez con Ángela Triana e con Ima Corredoira, que é Non me cuentes tu vida. Xa que estás aquí, contanos un pouco a túa vida e contanos de que vai o podcast por se alguén non escoitou. Pois mira, a maiores de decirvos que está subido no noso canle de YouTube, que hai 2 programas con Lucía que a pillamos, a secuestramos un día libre que tuvo. Porque eu choraba, eu decía, joder, pero eu quero estar, pero como vas querer estar se non tes nin tempo de dormir, pero eu quero ir un día. Quero ir al podcast. Bueno, pues este día telo libre, aparte cunha hora de Luci, estás na casa, si, estou poñendo unha lavadora, vale, vete a la sala. Porque xa quedei sin bragas. Si, no, a ver, señores que convivan con parellas. Nos, pues non. Entón, claro, chega un momento cando traballas fora que abres o caixón das bragas e non hai máis. Claro. E non hai nai, nen señora que che baja a colada. Son finitas, claro, que teñen un límite. E chejas e dis, toca a lavadora de roupa interior porque non hai máis. Eso que eu debo ter un caixón de bragas como para alimentar, porque son de facer a lavadora a tarde. Además, as miñas son pequenas, entón vou xuntando. En fin, eu cheguei a contar o número de bragas dunha lavadora desas. Amazing, cantas. Por favor. Sí. Por favor. Que queres, un redoble? No, quero que pagades que digades un número. Imos chegar. Venga, Entón, espera que imos estruturalo ben. Entón, isto, vale. Da túa lavadora. Da miña lavadora. Pini, lavadora de bragas. Pini, sei que non toca. Búscame, por exemplo, a ver se temos sintonía de concurso a distancia por aí. A ver xa podes coller de outro programa. Só de bragas, das túas bragas, non sujetadores. Non, bragas. Estamos falando de... Bragas, a ver, pero esto... Braga e tanga. Non despistas. Braga máis tangas. e tanga. Todo iso nunha lavadora. Vale, entón estamos agardando o momento Estou nervioso, de que todo o equipo do Como que non e Marita Martínez xogue. Pero mellor Marita xoga con ventaxe porque sabe cantar bragas bueno, por A ver, temos unha gran relación, pero como para contar as bragas non, Pepe. Entón, imos... La voy a chamar, se fa falta, pero... Imos ver... Bragagedón. A ver se alguén adiviña o número de bragas que chegou meter dunha vez, dunha tacada, dunha colada,
Lucía Veiga, Roupa interior. No, Brasileira bragas. tamén. Braga, Bragas. tanga, Braga, tanga, Braga, brasileira, todo blog. o elenco, todo o pantone de vale, Os longitudes. nosos culot de Batman. Eu teño un número, Ese eu estaba teño seguro. eu teño Mira, un número. unha xa, tamén unha xa. fixei un número na mente. vale, imos xogar, dalle, Pini. Como que non presenta? O concurso das bragas! ¡Sí! Concurso das bragas, Braga Gedón. Hoxe xoga con esto Lucía Veiga! Bragola Woman. Carlos, explica o funcionamento do xogo. A mecánica. Para, e o premio cale? O premio é un aplauso de cariño grande. Claro, non imos meternos, Unhas non vou bragas meterme. Firmadas. Por Lucía Veiga. Eu sempre que escoito esta música é que sábeme en plan, pero cuántas bragas metió. Grafita. Non podo evitarlo. Sábeme o destape. Un amigo, un siervo, un esclavo. Bueno, imos ver, estamos buscando, é moi sinxero este concurso, vou explícalo. Hai que adiviñar o número de bragas que meteu nunha tacada no bombo da lavadora Lucía Veiga. De canto e a... Incluso, si queredes, podedes facer algunha pregunta. Sí, eu teño unha. Eu teño de para. canta capacidade é a lavadora. Que boa. Vale, 7 kilos. 7 kilos. Cuidado, É grande, lavadora de luz. Branco e color, e cor? Sí, Entendo? sí. Vale. Moi ben. Eso é casi todo sintético, home, poliéster. Teño unha cifra na cabeza. Sí, eu tamén. Pero ninguén vai preguntar se ia como ia de cheo o... No, eu No, pero eso xa é- mira, eu xa voume lanzar. Vale, veña, Pepe Capel. Vou decir 24. Buah. 24. Vale, non digades nada todavía porque ela non pode dicir nada. Mira, eu vou dicir 23. Oye, é un pouco o precio xusto isto, é que eu o que pensei. É por aproximación. Ou, Se sí, te claro. pasas hasta... Sen pasarse, sí, claro, como o Sobera. Sen pasarse, sí. Sí, igual. Vale, Eu vou polo baixo, 35. 35, pero iso son máis. Para non Eu vou arriscar estimar, moito. mira, eu digo 2 semanas que está non paso. Vou dicir, Está casado. Non Eu lle vou teñas en dicir- conta, está casado. Leva 2 aniños casado. vou dicir, Sí. Eu digo- non chega a 2. eu digo 17. Eu 17. tiro polo baixo. Eso tiro non polo é baixo. nada, 17 unha lavadora de bragas, eso é buen hombre. Eso é, son pa de sobre. Estamos falando de 35, 24, 25. 23, No, 23, perdón, 23, 24, 17. E ti que dixeches, Marita? Non dixeches ainda. Eu diría, ia decir 65, pero vou decir 55. 55. Madre mía. A ver, eu vou quedar no cuarto da saúde e vou dicir 43. Vale. Xa está. Xa está, non- cando queiras. Ganará el que más se aproxime. Grazas, Primitivo. Sen pasarse de Que largo. estou nervioso, Quero eh. decirvos que efectivamente non quedaba ningunha soa braga limpa na casa, nin no caixón, nin fora, nin do tendal, nin nada. Nada. E aquela lavadora foi de A ver. 68 bragas. Bravo, ese É que a gañadora do concurso por aproximación, sen pasarse, Marita Martínez, como non podía ser outro que... é poético ademais porque se fueron a máis sería unha porcada. Perdón. Bueno, grazas, Perdón, Fernando perdón, RQR. perdón. Está reclamando Fernando RQR chegar a súa sección. Claro, cando reclama deste xito, nós tampouco podemos Só negarnos. quero facer unha Sí, pequena, por favor, unha pequena reflexión. Adiante. Eu creo que nunca tuve 68 Claro calzoncillos. Eu teño 10. A ver, eu estou con Pepe. A ver. E xa me Eu estou parece. totalmente con Pepe. Eu teño 10 gallumbos. A mí Entón parece- vou lavando e vou A poñendo. ver, Son 20 esto porque ten lle unha das a volta. explicación. Eu non son Son de tirar, 40. non son de tirar. Claro. Non son de tirar, toda braga ten a súa función durante o seu tempo de vida. Claro, claro. Es un ciclo vital. Nunca sabes No. cando che vai facer falta gomas tirada, Sí, sí, licra, sí, sí, sí. licra Con roída, burato, non sabes. con- E de feito aquela vez, efectivamente, me fixeron falta Todas. unhas 68, Claro, claro. Todas. sin poder poñer a lavadora. Que de feito tiveches que sacar que foi o día que dixeches da igual, o sea, da igual o que teña que facer, non vou traballar O sea, de se feito, teño o que día tardar. anterior lavei unhas no lavabo
porque non tiña podía seguinte e xa dixen a lavadora. A Eso lavadora. xa, Lucía, Impepinable, o de xa. a última braga no lavabo é un pouco triste. Es correcto. Unha cousa xa de desesperación. Decadencia. Decadencia. É que Chorando. acabo de verte así como con unha luz non tenue lavando en plan Sonando la lista de En Schindler. auga fría porque non teño gas. Claro. En branco e negro, ¿no? Porque non hai que ir a porque Xa non hai que ir ao lagarto. río. Eu deixo, diría alguén, non? Eu Xa habrá nena, lagarto eu aí. nena cando tiña tu idade ia ao río a lavar a última braga que Claro, diría. que a miña cabeza lévame a sumario del crimen. Eso, bueno, a túa cabeza é como vai. Xa son pedradas. Cousas. Bueno, imos, xa que reclamaba o seu tempo cando xa pasan, pois mira, que están pasando nestes intres 39 minutos das 12 da noite, quedan aínda un pouco de programa. Cando sexan menos 20 entra a sintonía de Fernando Requerre. Mentres tanto, que sorte. recréeme un pouco no que ven sendo a arte da palabra radiofónica. A palabra que serve para encher 30 segundos de tempo na radio, como quen non quere a cousa. Isto aprendino dos grandes de pequenos. E agora xa sí, chegou a hora de escoitar en toda a súa magnificencia a sintonía de Fernando Requerre, que non lle gusta como comeza. No, eso é falso. Pediu acurtala, eu dixenlle, no. Debe quedar así. Porque para iso eres o director. Claro, dixen, no. E quedou. E faixe que o director quere. Queda. Cal é o problema? Ai, agora xa non empeza menos 20. Que estaba agora xa empeza menos 20 para Perdón que che estropeamos director. Fala outro minuto. No, porque senón teño que empezar a menos 21 e ao final xa así como acaba isto. Ponlle a sintonía. Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a Cheira Kashmir, RQR non para. Cheira Kashmir, a la máis cara. Cheira Kashmir, non me des a vara. Xa sabías cando me mercaches que viña a contar a RQR. RQR na casa, un aplauso para mí. Aplauso para él. Como sempre canónico pedindo aplauso para él. Sí, sí. A mí en principio parecíame mal, pero agora se non pide aplauso para él, xa me parece que non está completa a sintonía. No, A ver, que pasou coa sintonía? Porque hai gustame polémica. moito. O inicio gustame moito as Home, ovellas, fixeche a ti cabras tamén, e se tal, non che claro. gusta. Pero vamos a ver, ovella non é unha Cabra cabra. e Kashmir. Pero pareceme un pouco larga como sintonía de intro. Nunca é larga suficiente. Bueno, pois Xa está, Non ya, teño pues nada estaría- máis que A sección de Lucía. Bravo. Señoría, non hai máis preguntas. bueno, Carlos, conteche unha cousa. Non quero No, pero no. A ver, perdón un momentiño, perdón, Pini. Deixa que incida. Esta Marita. Era Maritela, Digo, déxame que incida. Non, porque falamos outro día. Mandoume un WhatsApp dicíndome se tal curta a sintonía dixenlle, xa a estas alturas 31 programas despois se estaba ben todo. Quero dicir, isto non o vexo eu como algo malo. Se ti queres cortoa. Entón dixo, como ti vexes. Claro. O que vexas que é máis radiofónico, como se fose Luis del Olmo ou algo. Porque Que dixe, a mí pareceme ben. como canción me gusta, Sí. pero como cinto de sección parecime un pouco longa. Se vos o vedes ben, adiante. entrachedes nunha fase de no, corta tú. No, Sí, un pouco corta. sí, colgatí, non? Colgatí, sempre estivemos Carlos, aí. creo que é o momento de coller o timón deste barco que semella unha vez máis ir un pouquiño a deriva. Sí, non, reconduzo. Adiante. No, Fernando Requerre. non quero volver o mal rollo. Non é mal rollo. Quero dicir que non é mal rollo. Pero é unha No, Desesperos. no, porque aquí aparte non pode ser mal rollo, porque é co ente. E con ente, cos entes eu non quero ter mal rollo. Co que ente? Co ente noso. No, coente non teñas porque temos que renovar. Claro, Non, por eso. tontería. Así xa se non queren renovar, Pero- que non renoven, pero que non empurremos, non. Pero deume un ataque de estrelita. Sabes que? Oi,
desos conozo algún tamén. Deume Cuidado, un ataque de estrelita. Hai algún por aí. O cuarto ano que estou aquí xa colaborando. Sí. E que non teño a foto coa G detrás, Bueno, Carlos. colaborando. Que non tes a foto co ve detrás. A ver, ti sabes o que tardei eu en facer a foto co ve detrás? No. Despois de empezar a traballar na radio. No. Mínimo 6 anos. Tamén é certo que foi cando a puxeron, non? Pero porque antes non estaba, pero Detalle insignificante. claro, pero ao maior aínda tes máis, que esperar un pouco máis. Pero Pero, que- pero a ver. Quero acelerar un pouco. Pero ti queres a foto co G detrás ou a foto co G detrás colgada nun pasillo No, ou queres estas que saen con no, de outras banner. estrelas, con outras Como me estrelas coñeces, doentes? Fran? Tío, mellor queres o banner este que sale na páxina da Televisión de Galicia que pon queda con quen te faga rir como Fernando. De que... Pero mira, eu que- dende Pois aquí paixo digo- agarda. No, fa rir no, porque eu non fago rir. No, pero sí, Perdona, pero, perdona, ou Pepe. quédate con Dios me libre. quen te entreteña como Pero Fernando. é igual, eso non ten que ver para que che fagan o banner, No. Sí, porque hai xente que non fai rir e fixeron igual. Pero eu quero. Pero mira, digo unha Eu cousa. quero o pack completo. Quero o banner e a Pero foto da G. a ver, é complicado porque tes que escribir. Cachis na mar. Queda Oh. con que te fan, con quen te faga cartulinas como Aí, Fernando aí, Reserva. Pois aí, Ay, ese é o que quero. Ese é o que quero. Ai, no, Pues- como pues, que ti queres iso? Sí, espera, Pero espera, non mo diga, espera, porque fixe unha canción. Pido palabra. Sí, pide palabra. Pide Espera, palabra. que Por favor, me estou moi que nervioso. se me fas antes da canción, quedo sin sección. Fernando, pida palabra, por favor. Este foi un momento dese de Ric Flair de you. Teño que falar. Ben, simplemente quero aproveitar para dicirlle a nosa audiencia que é sabia e soberana entre a nosa de bodegas audiencia- Terry. teño que decir que se atopa xente que ten coñecementos de programas informáticos de deseño gráfico como Paint ou outros, incluso máis complicados, así que pregaría, por favor, a alguén da nosa audiencia, non vou a dar nomes, pero a alguén da nosa audiencia Aí vas- que vas faga, ben. por favor, que nos fagan fanart. chegar ás nosas redes sociais, o noso correo como que non radio @gmail.com, sí, correcto, sí. o banner de queda con quen che faga as cartulinas como Fernando. E a foto de Fernando. Esa é unha boa. É que o meu son Sobre todo, cuidado, sobre todo moi importante o bo emprego do pronome. Que neste caso sería o che, non o te. Claro. Queda quen che faga, Claro, porque é obxecto porque indirecto, indirecto, porque fai as cartulinas. Claro, as Correcto. cartulinas Bueno, no xesto sería- directo Claro, si se te fai rir obxecto directo porque te fai rir a ti, como ser humano. Isto, bueno, como detalliño por lingüistas da páxina galega que poñen os pronomes como lle sale Digo dos cho huevos. Pepe, digo dicho Cho digo cho digo to. Aí está. Oye, pois- Veña, to cho Sí, digo sí. cho to eu. Si o sei non Un paso saúdo cho. para Esther esta vez. Un aplauso por... Sí que non sei que, ademais. Si o sei xa non fago a canción, si era tan doado. No, Falla, falla falla, canción. No, rebobinamos Hombre, todo. por Rebobinamos. favor, Fernando, Fernando, tes que gañar ese póster. Hombre, Veña. por favor, veña. Tes unha vou canción? tres puntualizacións moi rápidas. Sí, moi rápidas, Unha sempre. cousa, ten un anaquiño en inglés Ajá. Buah. do que aviso na propia canción que isto vai a gustar moito a Fran. Como Cañita Brava. que Aviso, tamén- digo, Cañita como- tamén metía trozos en inglés. Digo, como E a dúas voces. Sí. Doenme de rir, doenme os riles. digo, Xuro, como bro. diría Shakespeare e digo e falo en inglés. Oh, yeah. E despois teño unha colaboración con Pini. Bueno, un featuring, un featuring. Cuidado. Pini. Un Pero featuring. Crossover. Pois creo que Pini acabas de enterar agora. Sí, dá a impresión de que sí. E lanzo un hashtag para que se faga isto. Pero cancelo. todo na mesma Eh, canción. Todo na mesma canción. Todo na mesma canción. E xa vou, para non No, tranquilo, toma tu tempo mentres Fernando Requer rompe algo e colle tamén, como non, o centro do escenario. E o seu inseparable Atril. o Atril inseparable que como sempre está, bueno, facendo un Pepe Villuelismo en todo a regla co Atril. Canónico tamén. Aí estamos vendo a Fernando Requerre Vale, coller primeiro é a que pon páxina 1, vale? Efectivamente. Fernando? E despois a 2. L máis de letras. Aviso que non é doada de cantar hoxe a No, no. canción. Eso que xa estás poñendo o carro diante dos bois ou como eu conto? Dai, Carlos. Veña, con todos vos a petición das cartulinas e todo isto de Fernando Requerre. Bravo. Yo. Ajá. Súbelle un poquinho, Pini. GG. Quero a miña foto coa gueda galega. Ajá. Aí vou. Yo.
Quero a miña foto coa gueda galega. R que rechega, a RG despega. O rematar o fin de descargando os megas. E doado a que eu diante dela. Quero a miña foto coa gueda galega. R que rechega, a RG despega. O rematar o fin de descargando os megas. E doado o que eu diante dela. A ten Galán, e a ten Pedro Pablo, a ten Marcial, e a ten Moncho Lemos. Ollo, que se nos metemos. Os 5 do como que non, apretadiños collemos. Dame unha guía azul ceo, eu veo doado o asunto. Poñome unto, compramos un crome punto. Asomo pola cámara, disparas, non fagamos disto un mundo. Shakespeare, Gallagher e Megan dirían the most sexy Galician comedian. Se non o distí xa o digo eu que Galicia ten RQR filia. Billy Elliot bailando, Pavarotti cantando, Castelao fodendo, criticando. O mando, o teño eu nestas mans que estás mirando. Molando como en galego Rambo. Quero a miña foto coa gueda galega. RQR chega, a RG despega. O rematar o fin de descargando os megas. E doado o que eu diante dela. Quero a miña foto coa gueda galega. RQR chega, a RG despega. O rematar o fin de descargando os megas. E doado o que eu diante dela. Este é o típico patrón para respirar o MC. Ollo que vou agora, Se queredes busco un lusco e fusco, boa luz. Sorriso branco, brazos en cruz. Metemos filtro, adelgazamos. Vai que quedar que flipas directo pro bus. Quédate con quen te crite como William Wallace. Quero ir o furanto e non o palas. Dirán non o sabes do que falas. O que queiras rei, pero isto non o pagas. Xente do Twitter, ven da min. Soldados RQR, xuntos o fin. Reventado isto a retweet. Hashtag, que vos vou dicir. A foto de RQR que? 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 Yo, todo mundo rechucheando, dándolle likes. Aquí xa sabedes, ese o cancelo. Pini, que pasou? Que dices cancelo? Cancelei. A sección de Pini, amigos. Yo. ¡Bravo! Unha vez máis. Quero a miña foto da queda galega. RQR chega, a RG despega. O rematar o fin de descargando os megas. E doado a que eu diante dela. Quero a miña foto coa queda galega. RQR chega, a RG despega. O rematar o fin de descargando os megas. E doado a que eu diante dela. RQR en el micro, Pini en el plástico. Como que non na casa. Fernando RQR, amigos. Vou a poñer o mesmo xesto que Risto Mejide cando aplaude así. Bueno, a mí me encanta que está descarallándose. É que ten capucha por riba das súas posibilidades. E puxa, parece fixado por aí. Claro que Lucía venga. Os da radio non o ven. Claro, os da radio non o ven porque a radio non ten imaxe polo que sexa. Pero tengo unha capucha que ela quere cubrir solamente. Quere cubrir ata frente. Como as bolsas estas que se autocerran que Sí. llevas no bolso para ir ao súper. Pois eu igual. No, sí. Claro, vai toda rapera, vai masísimo, e hostia, te vas. É que comezou un pouco como Z Tangana, pero rematou como el nombre de la rosa. Sí, de momento, benedictino, total. É capuchón benedictino, sí, digamos. Perdón, sí, adiante, por favor. Fran Rodríguez, director de contenidos. No, é que quero que estou sobrepasado por isto que acabo de presenciar. Non me extraña. Quero dicir, este tema que toca todos os paus musicais posibles, habidos e por haber. Dende un fandanguillo ata o reggaetón. Bilingüe, trilingüe, cuatrilingüe, Sí, sí. o sea, é unha cousa. Bravo, Fernando. Sí, bravo. Por fin volveu a Concordio, como que non? Sí. Ah, que bonito. Bueno, xa que estamos, vai dar tempo. Vai dar tempo. No. No. favor, que Temos Sí. 4 minutos dache tempo. Por favor, sí. Sí, home, como Veña, pois Por poñe. Consultorio, por favor. Veña, imos que temos moi abandonado Sí, dende hai sí. uns meses xa o CCC, o Consultorio Capelán Contesta. Pini, tírame aí o móvil que está cargando. Tira. Ahí está, Bueno. mira que ben lanzado. Xa podes baixar, Pini, dalle Pepe, que aínda dá tempo, veña. Nada, pois veña, nada, xa sabedes, ointes, vídeo espectadores do noso vídeo podcast, mandade unha mensaxe ou vídeo mensaxe ao 604-029957 que están poñendo os rapaces de Silicon Valley aí agora o grafismo
por baixo para que nos mandedes os vosos aquí este teléfono que estou encendendo porque tiño apagado porque non nos deixan nos estudios centrais do Como que non ter os móviles accesos desde Modo que avión, houve claro, unha modo serie avión. de chanchullos aí co tema O tema do concursito, claro. Non arranca, pero bueno, este é o móvil, Sí. o móvil que habitualmente dedicamos ao 604 029957. Aí está. Agora sí dicir que atendemos as 24 horas do día, porque xa non borramos o Tinder. Entón sí que xa estamos de luns a venres en horario de oficina sin problema ningún. Pois imos escoitar algo que é unha consulta Sí. que o mellor A ver. agora xa non fai falta e o gallá non faga falta nunca Bueno, máis, pero por si acaso. A ver, espera. Dalle aí. Sí, dalle R546. E aí xa che pon con Pini Dalle. que lle dá o play sen dar os botóns igual, Aí está. Moi boas noites, equipo do Como que non. Ajá. E moi boas noites, queridísimo Pepe Capelán. Moi boas noites, home. Hoxe traigo unha consulta bastante urxente. Moi xente. Por mor dos peches perimetrais non podo estar cunha persoa especial para min que estará de aniversario dentro de pouco. Bueno, Teño que mandarlle un regalo ajá, por mensaxería claro. e o problema é que non sei que podo regalarlle, que Claro. se poda mandar mediante mensaxería. Cal sería a túa recomendación neste caso? Agardo con moita ansia a Sí. túa resposta. Bueno, Un vale. saúdo, moitísimas grazas. Un saúdo. Muchas gracias a este ointe anónimo que sospitosamente ten unha voz moi similar a Espera que non te escoitamos. Andrés Ahora. Romero. Sí, que dicías? Non, que non te escoitamos No, porque dicía que un saúdo a este ointe anónimo que ten unha voz sospitosamente parecida a Andrés Romero. Andrés Romero, Un pouco sí. broncano, Bueno, así, ¿no? dicir que esta consulta é de fai meses. Así que nada, problema solucionado, bravo, Andrés. Está problema solucionado. Claro, esta consulta mellor era de febreiro ou así. Claro, era febreiro, estamos en abril xa. Que peche perimetral ni que. Claro. Peche perimetral o que teño aquí colgado. Pois esta resposta, Andrés, perfectamente. Un abrazo, un abrazo. Un aplauso para Andrés que nos está Sí, escoitando. claro que sí, Andrés. E un aplauso moi forte para Marita Martínez e Lucía Veiga que estiveron connosco esta semana. A semana que ven van repetir e ademais Lucía vai chegar connosco porque como Marita xa o fixo, a semana que ven vas ter a sorte de contar non con un panel de 4 expertos, sino con un panel de 5 expertos. A ver se non ten as dificultades que atopou Marita no seu concurso, pero non quero, a ver, non Bueno, quero, non quero abrir, Se non, move non, algún doulle co micro, non te preocupes. Bueno, a semana que ven tratamos todo isto porque temos que rematar porque case xa é ¡A unha! Entón temos que ir rematando o programa e ademais hoxe contamos de novo no programa con música en directo. Volvemos a música en directo, volvemos ao rego e temos hoxe en vez de a música no plató do Como que non trasladámonos ata Lutería que é un dos novos proxectos de Levar Lutier Que e maravilla, que maravilla. ali grabamos 3 temas maravillosos en rigorosísimo directo que imos desfrutar nas vindeiras semanas. Temos a Miriam, a Chucho, temos a Carlos Gil ao piano e imos disfrutar por primeira vez esta tempada e xa os botábamos de menos Moitirmo. aos grandísimos Levar Lutier. Bravo! Cause nothing's too good for my baby, sugar baby. Nothing's too good for my baby, 'cause baby's so good and kind to me. When he hold me in his arms, in his big and round arms, my happy heart goes right up to the sky. Makes me feel pretty things. Oh, I even bother with the rings. And if it was for him, I'd make up pie. 'Cause nothing's too good for my baby, For my baby, for my baby, for my baby, sugar baby.
too good for my baby. My baby, 'cause baby is so good and kind to me. It's just for you I learned to break your back. Oh my God. Oh yes. Cause nothing's too good for my baby.